mostra do pouco talante participativo que ten o Concello, o Goberno do Concello de Pontevedra. Todo o contrario da aposta de Marea Pontevedra, que fai da participación dos seus sinais de identidade. Foi o que sucedeu para configurar a candidatura das eleccións municipais, convocando eleccións primarias abertas aos veciños que quixeron participar nese proceso, e foi o que acabamos de facer no cuarto aniversario do 15M, tamén lembramos aquí con participación simbólica desta praza, chamando os veciños a participar nunha consulta a través da cal quedaron fixados os 5 piares de calquera negociación para un acordo de goberno no que participe Marea Pontevedra despois do 24 de maio. Foi que os cidadáns consideraron como primeira prioridade redactar e levar adiante un plan de emerxencia contra a pobreza e polo emprego. Como segunda prioridade, realizar unha auditoría das contas do Concello. Como terceira prioridade, garantir unha maior participación dos veciños na marcha diaria do Concello e establecer por primeira vez en Pontevedra orzamentos participativos. Como cuarta prioridade, a creación dunha rede de transporte público integral e interparroquial no noso concello e na comarca, e como quinta, a recuperación da xestión a través de empresas públicas dos servizos básicos de abastecemento, de saneamento e de recollida de lixo. Marea Pontevedra vai estar na próxima corporación municipal coa autoridade que lle dá facelo desde o apoio de dos moitos veciños e veciñas que participaron primeiro nas primarias, agora na consulta convocada ao 15M, máis adiante en todas as iniciativas importantes que levemos adiante, para as que contaremos sempre coa participación dos veciños, dando exemplo do que queremos facer tamén no goberno do próximo Concello de Pontevedra.